Bueno, chicos, primero una despedida. Algunos hace 9 años que os conozco y ya os dije antes que para mí fue un orgullo daros clase. A pesar de las pequeñas tensiones que hemos tenido en algunos momentos, pero bueno, no importa. Lo importante es que habéis sido un grupo estupendo y os voy a dedicar un poema para que os acordéis siempre de Andrade y de sus profes, ¿vale? Un ciclo escolar que remata, unha páxina que chega ao seu fin, un escalón máis que subir, algo novo por vir. Non olvides que todos os sonhos que te animen a soñar en realidade se convertirán moita sorte. Un bico moi forte para todos. Bueno, a ver, foi un placer traballar con vos, de verdad. A ver, eu penso que algo vos quedaría de que os profes os ensinamos, pero de verdad que eu tamén aprendí moito de vos. Eso é o importante do ensino, que aprendamos todos de todos e con todos. E de verdad que sí, que me enseñasedes moitas cousas, e eu agradezo. Muchísimas grazas, e, bueno, vou ler o poema. O grupo que neste curso remata a primaria é o máis grande do cole e marcha para a secundaria. A maior parte deles 9 anos levan aquí. Parece moito tempo, pero non se queren ir. Ainda quedan novos camiños por recorrer, moitas metas máis que alcanzar e moitos soños por realizar. Pero recorda, non basta con soñalos, hai que esforzarse día a día para alcanzarlos. Desexo-vos moitísima sorte na vosa nova andadura. Grazas por todo. Bueno, é unha cousa, se esta questón da Andrade sempre ben alto, que non perdades a ilusión por aprender con todos, de todos, vale? Aquí estamos. Recolle as cualidades que eles ven en ti. Eu penso que te vas sentir identificada. Penso que sí. Ten que ser agora, ten que ser agora. Bueno, queremos tamén os de quinto entregar este libro para a biblioteca, pero isto é unha nube de palabras coas que esperamos que te sintas moi identificada. Penso que sí, que me sinto identificada con todo isto. Que pensades vos, que me sinto identificada? Porque me imagino que dixe de las vos. Non? Pois a verdade é que sí, síntome, sobre todo con este nome meu, teño que sinto identificada. E despois, a iso que pusiche desa hora da radio, e os libros, a biblioteca, e eso de despois a rapazada que sempre poñemos aí nos nosos programas de radio, generosa, tranquila. Son tranquila? Sí. Vale. E a reciclaxe, a natureza, verdade, Iago? Supos que sí. Bueno, un montón de gracias que marcaron para poñerlo eu na miña aula. Cada día que vienen as novas xeracións enseñarei. Vale, moitas gracias a todos. Agora, que xa o dixen na aula, pero volvo a repetir agora. Fixéchedes un moi bon traballo, con moita ilusión, con moito entusiasmo. Eu penso que merecen un aplauso, verdad? Un aplauso de todos. Gracias a todos. E un pequeno agasallo desde a biblioteca, que gracias a estes rapaces de quinto, que nos fixeron aí o poema, pois, bueno, xa veredes, vale? É unha axenda para que escribades aí e para os vosos pequenos ollos ¿sí? Vale? Bueno, pois xa veredes agora, vale? Entón vamos chamando Fran. A ver, mira para aquí, Fran.
última despedida que temos con alguna cousiña máis. Pero queremos ver el vídeo de llorar. Pero ese non dá tempo, digo vos, hoxe dura media hora ou algo máis. El vídeo dura media hora. Sí. Mateo, ¿qué